aquí. También quiero vos decir, o visor, se está facendo un punto de vista centralizado. Por lo tanto, como sabedes tamén, pues hai que estar en contacto constante con Seaga para transmitirle cualquier dúbida que se plantexe ou cualquier mal funcionamento son nosos concellos. E vos, grupo de persoas que estarán nun teléfono que vos trasladaremos para que cualquier... E quero reiterar, como digo sempre, que nós non temos aquí ninguna vontade nin de sancionar, nin de cobrar aos propietarios pola execución subsidiaria, senón que o que pretendemos é que as franxas das nosas aldeas estén o máis limpas posibles ou estén totalmente limpas para, efectivamente, ser un mecanismo de prevención contra os incendios forestais. Fronte aos incendios forestais. Última cuestión que aquí podrían pedir unha declaración de aldea modelo para poder levar un control dun traballo que todos sabemos que é moi complexo. E que hai cada vez máis unha maior concienciación dos propietarios para esa limpeza, porque todos somos conscientes de que é a mellor ferramenta que podemos ter para a protección das nosas aldeas fronte aos incendios forestais. Por tanto, hai esa concienciación e nos, por parte da Administración Pública, a Xunta de Galicia, estamos poñendo todo da nosa mão para que eses traballos se incrementen. Que lle chamamos SESDIO. Teño que decirvos que a aplicación está... Cualquier dúbida que se plantexe ou cualquier... Pois un traballo importante no que se refire a...